Bueno, bos días. Empezamos. Rematado o Consello Ordinario da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que tratamos e acordamos. O primeiro, acordo a proposta da Consellería de Facenda nas súas competencias de coordinación administrativa e dentro da liña emprendida de reducir a burocracia e intentar axilizar os trámites dos administrados coa Xunta de Galicia. Iso estamos a facer coa Oficina Económica de Galicia para os proxectos que presenten as empresas. Xa estamos facendo, recordarán, xa viñeron a varias roldas de prensa acordos sobre unificación nunha sola orden de axudas do que antes eran varias, as dirixidas aos autónomos, o último exemplo. Pois hoxe damos un paso máis e o que acordamos é simplificar e homoxeneizar os pregos de contratación de xeito que as licitacións se poidan facer dun xeito máis sinxelo e máis rápido. Por lo tanto, a partir de agora, os que tanto empresas como particulares que queiran presentar unha oferta por procedimento aberto frente á Xunta de Galicia terán un mesmo modelo de prego de cláusulas. Con independencia da Consellería que licite, sempre serán os mesmos requisitos de documentación e, ademais, ese modelo será especialmente, fixose un esforzo para que sexa sinxelo e comprensible. Isto é para os procedementos abertos, que deberían, para suministros e para obras, que deberían excluídos os procedementos, as licitacións para a xestión de servicios e os procedementos que non sexan abertos, pois, por exemplo, os de carácter negociado. Pero unha gran cantidade de licitacións que fai a Xunta de Galicia estarían incluídos dentro deste modalidade de prego único a partir de agora. Isto, sin dúbida, ademais, vai reducir os prazos de tramitación e, por lo tanto, de adxudicación, porque moitas veces, cando hai variedade de pregos, hai que solicitar documentación, adicionar os licitadores. Todo isto vai no simplificar e, polo tanto, axilizar os tempos de licitación e, polo tanto, reducción dos tempos burocráticos. Cambiando de Consellería, a proposta da Consellería de Cultura, hoxe renovamos incrementando en máis dun 10% o apoio que dende hai anos ven prestando a Xunta de Galicia ao Museo do Pobo Galego. 500.000 euros para o ano 2025, que xa digo é casi un 11% máis do que viña recibindo en anos anteriores. Máis da metade do orzamento que manexa o Museo do Pobo Galego provén de fondos propios da Xunta de Galicia e as cifras, ademais, avalan a necesidade e a conveniencia desta axuda, porque dende o ano 2020, para dareis unha cifra exemplificativa, os visitantes incrementáronse nun 180%. Estamos falando de 55.000 visitantes por ano. Por lo tanto, esta axuda que irá para gastos de funcionamento, modernizar salas de exposicións, impulsar novas actividades, pois vai en consonancia coa auxe da actividade dos visitantes que está registrando o Museo do Pobo Galego. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Política Social, hoxe coñecimos un informe sobre o bono Concilia Familia, que é unha axuda directa para dúas finalidades. Ou ben para que se poida contratar unha persoa que coide os fillos no fogar, serían 500 euros por unidade familiar, ou ben para que os rapaces e rapazas inscríbanse en campamentos ou actividades lúdicas que permitan aos seus pais conciliar. Estamos falando de 200 euros por rapaz. O informe que hoxe avaliamos, o que amosa é que máis de 15.000 familias no ano 2024 foron beneficiadas polo bono Concilia, que é unha cifra récord, un incremento do 40% respecto á convocatoria do ano anterior, do ano 2023. Por lo tanto, son as cifras que avalan o éxito desta medida, o incremento de familia, incremento do orzamento ata casi 3 millóns para chegar a estas 15.000 familias e ampliáronse, ademais, en unhas razóns do éxito, a posibilidade de acollerse a familias con nenos e nenas ata 13 anos de idade. Por tanto, hoxe coñecimos este avance e tamén aprobamos a inminente será a partir despois do Brao, que cando cando se volve a plantexar a efectos de conciliación todas estas axudas, a finales do Brao convocarase a axuda correspondente ao ano 2025 con efectos retroactivos.
Outro acordo de política social, un novo acordo para destinar 700.000 euros para que entidades sin ánimo de lucro poidan favorecer a inserción laboral de víctimas de violencia machista. Poden recibir ata 80.000 euros cada entidade, cantidade máxima que podían recibir, e o que teñen que facer é asesorar e acompañar as mulleres vítimas de violencia machista primeiro na formación e despois na búsqueda de emprego. E o que se exixe, cando menos un 10% das participantes que se acollan aos programas destas entidades que sexan beneficiarias, cando menos un 10%, teñen que ser contratadas despois desta formación ou despois desta actividade de asesoramento para que atopen emprego. Non é unha axuda nova, leva xa uns cantos anos, dende o ano 2016, e foron beneficiadas 2.700 mulleres víctimas de violencia machista. E outro acordo en materia de política social, hoxe acordamos convocar 35 novas prazas de atención residencial para persoas con discapacidade intelectual en Vigo, que irán destinadas á nova residencia, o novo centro que Axpanaes inaugurou hai poucos meses na cidade de Vigo. Farase a través da figura do concerto social, a duración inicial é de 4 anos e destinaremos 4,4 millóns de euros. Acudimos a esta figura do concerto social que estaba moi demandada por este tipo de entidades como Axpanaes e outras, e o que permite blindar a rede autonómica de prazas en residencias e darlle unha seguridade a estas entidades que van dispoñer do financiamento para poder soster estas plazas. Isto era un compromiso adquirido pola Xunta de Galicia e hoxe damoslle materialización con estes 4,4 millóns de euros para 35 prazas de discapacidade intelectual en Vigo. Cambiando de Consellería, Consellería de Sanidade, seguimos dando pasos para manter ese liderado de Galicia en materia de vacinación, e, por tanto, eso demanda, aparte dunha planificación sanitaria, recursos económicos. Este ano, recordo, aumentou o orzamento destinado á adquisición de vacinas nun 3,2%, ata chegar aos 41 millóns de euros, e dentro deses 41 millóns de euros, hoxe acordamos destinar 7,3 millóns de euros a comprar casi 300.000, algo máis de 290.000 doses de 7 vacinas, que serían a triplo vírica, a do rotavirus, a da poliomelite, hepatite, varicela, a consunta para difteria, tétanos e tosferina e a última contra a bacteria HIV. Serían as 7 vacinas cuyas dosis van a adquirir con este acordo. Xa digo, seguimos considerando a Galicia como unha líder en sanidade pública en materia de vacinación e as cifras avalan esta política, especialmente na vacinación infantil, onde temos unha posición, como saben, especialmente punteira. As tasas de inmunización, de vacinación dos máis novos superan a día de hoxe o 98%, prácticamente o 100% dos nenos que reciben as vacinas infantís vacúnanse. E nos adultos imos avanzando, por exemplo, unha cifra moi indicativa a que se refire á vacina da gripe, amosa que seguimos mellorando e a día de hoxe casi 3/4 partes, o 72% dos maiores de 65 anos, vacinouse contra a gripe. Cambio de Consellería, Consellería do Mar, hoxe demoslle o visto e prace a licitar obras de mellora en portos dependentes da Xunta de Galicia por valor de 1,2 millóns de euros. O desglose é o seguinte: 540.000 euros para o peirao de Sanxenxo, tanto para facer construcións para que os pescadores que ali traballan, podan guardar os seus apeiros de pesca, e, ao mesmo tempo, vaise habilitar un aparcadoiro no peirao de Sanxenxo para estes traballadores. Aí irían 540.000 euros. A segunda obra sería no peirao de Muros, 361.000, para reforzar a estabilidade nas zonas onde a acción do mar foi na debilitando, e a última cantidade, 332.000, no porto de Fisterra, para mellorar o edificio que existe ali, sobre todo repoñer a cuberta e evitar filtracións que se estaban producindo. En total, 1,2 millóns de euros en 3 peiraos, Sanxenxo, Muros e Fisterra, dependentes da Xunta de Galicia. Sigo no sector primario, cambio de Consellería, Consellería do Medio Rural, hoxe un importante acordo, a partir de agora será todo o seu desenvolvemento, pero demoslle luz verde a unha nova convocatoria das axudas da PAC,
da Política Agraria Común, que van contar cun investimento récord nestes orzamentos de 244 millóns de euros. As achegas da Política Agraria Común, da PAC, son fundamentais para manter un agro competitivo, para xerar emprego, para fixar poboación no rural, e o obxectivo é que poidan beneficiar nesta edición a máis de 23.000 agricultores e gandeiros. Hai diferentes liñas de axudas, a partir de agora, unha vez que lle demos o visto bo, sairá sendo desglosada todas estas cantidades pola Consellería de Medio Rural, pero por darlles un pequeno avance neste Consello, 43 millóns de euros irán a achegas relacionadas directamente con intervencións ambientais ou para apoiar a propietarios de terreos, agricultores ou gandeiros que traballen en lugares con limitacións por cuestións naturais, porque estean en red natura, porque tengan algún tipo de limitación por razones medioambientais, por lo tanto, aí irán 43 millóns, e despois o maior volumen, os restantes son axudas directas, pois achegas básicas de renda para a sustentabilidade, segundo a produción, tanto en cantidade como tipo de produción, segundo as zonas, todo isto xa ten un deslase moito máis complexo que iremos explicando a partir de agora polo miúdo, iré explicando a Consellería, pero o que se demos o visto bo é que se faga a convocatoria 244 millóns de euros na política agraria común, as axudas da PAC, cifra récord a cada deste ano. Novo acordo, Consellería de Infraestructuras, dentro da estrategia de estradas verdes, que busca tanto manter toda a vegetación próxima ás estradas de titularidade autonómica en un estado aceitado, porque isto mellora a seguridade vial, porque tamén é unha maneira de prevenir lumes forestais, e porque ademais estéticamente é unha medida que mellora, lóxicamente, o conxunto das estradas que fai a Xunta de Galicia, o se acordamos destinar 4 millóns de euros, primeiro, a manter as xa construídas, pois facendo rozas de vegetación e arbustos nas marxes, reforestación das zonas que estiveran degradadas, mantemento das glorietas, unha parte iría a manter o que xa está, as estradas xa construídas, e despois outra parte iría destinada a seguir incidindo no que me refería antes, na estrategia de estradas verdes, que ir pouco a pouco repolando con frondosas as marxes das estradas galegas. Xa o fixemos na autovía do Morrazo, onde se plantaron 25.000 árbores autóctonas, está prácticamente rematada esta actuación, rematará no mes de abril-maio, e agora o que acordamos tamén é plantar 7.000 frondosas nas marxes da autovía entre Santiago e Estrada, tanto no tramo que xa existe como no tramo que estáse construindo e que rematará a súa execución este ano, a chamada AG 59. Tanto, plantaremos freixos, bidueiros, carballos e eliminaremos, na parte que xa está en servicio, especies invasoras que agora existen, eucalipto, serva da pampa, acacias. Xa digo, son 4 millóns de euros, unha parte destinada a manter todo o que hai, outra parte destinada a plantar esas 7.000 novas frondosas. O novo acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, é dentro da estrategia da Xunta de Galicia para preservar as zonas que requiren unha especial protección. Recordarán que a semana pasada anunciábamos 18 millóns de euros para a conservación de parques naturais. Hoxe, destinamos unha nova cantidade de 5 millóns de euros para a conservación das chamadas reservas da biosfera, que en Galicia son 7. Por tanto, estes 5 millóns de euros irán destinados con carácter xeral para eliminar especies invasoras, recuperar hábitats autóctonos e por darlles un desglose por parques, por reservas da biosfera, dicir, que na dos Ancares hai en total algo máis de 1.200.000 para retirar residuos, plantar frondosas, mellorar hábitat boscoso, reforzar a rede de sendeiros, promover usos gandeiros sostibles, sería a cantidade máis grande, 1.200.000, na reserva da biosfera dos Ancares, na do Llerés Surés, 800.000 para conservar os carballos da zona e mellorar a accesibilidade, a reserva da biosfera, na Ribeira Sacra, outros 800.000, sobre todo para manter e recuperar soutos de castiñeiros, na reserva de terras do Miño, 550.000 para a conservación do corredor fluvial que ali existe e eliminación de flora exótica, e na das Mariñas Coruñesas 400.000 euros para plantar frondosas e controlar a presencia de cangreso americano, que ali é especialmente patente,
e no río Eo 250.000 para reducir o impacto paisaxístico dos tendidos eléctricos principalmente. Cambio de acordo e de Consellería, a proposta da Consellería de Emprego nas súas responsabilidades en materia de comercio, outra medida para impulsar o comercio. Xa coñecen, vai ter outra edición este ano 2025, Bono Activa Comercio, con 5 millóns de euros que convocaremos ao longo do ano, o Plan Estratégico do Comercio que presentaremos neste primeiro trimestre antes de que remate e outra medida que a que se refire o acordo de hoxe é seguir aumentando, promovendo e aumentando a rede dos chamados mercados excelentes, que son prazas de abastos tradicionais que apostan pola súa modernización, pola súa innovación e, polo tanto, por manterse con actividade, se pode ser, aumentala. O obxectivo é chegar a 25 cun horizonte do ano 2030, actualmente hai 5 e, polo tanto, o que acordamos é incrementar nun 40% o orzamento das axudas para dinamizar e modernizar as prazas de abasto en Galicia. En total, 3,3 millóns de euros, unha convocatoria bianual, poderán ser beneficiarios tanto concellos titulares destas prazas de abasto como asociacións de comerciantes. Penúltimo acordo en a proposta da Consellería de Economía, antepenúltimo acordo, a proposta da Consellería de Economía, o Consello da Xunta de Galicia acordou dentro da política de fortalecemento dos sectores que consideramos claves no desenvolvemento económico de Galicia, incluir como sectores estratégicos 3 sectores económicos máis. Serán o téxtil, a industria alimentaria e a construción. O téxtil supón, e acabamos de coñecer cifras magníficas de exportación, o téxtil supón o 40% das exportacións de Galicia, a industria alimentaria o 24% do emprego industrial e máis de 35.000 traballadores e a construción son 8.500 empresas e 80.000 postos de traballo. Por lo tanto, está máis que justificada esta declaración e a partir de agora, a consecuencia inmediata, será que se poidan redactar os chamados plan directores, que é un plan estratégico de acordo co sector para marcar as pautas de evolución e o tratamento que recibirán da Administración Pública como tales sectores estratégicos. Con estes van ser 10 os sectores declarados estratégicos pola Xunta de Galicia. Os 3 que os declaramos, engadiríamos o metal mecánico, a automoción, o naval, industria das TIC, a logística industrial e o sector forestal madeira. Decía, penúltimo acordo en materia de vivenda, seguimos impulsando e favorecendo na Xunta de Galicia o acceso da xente moza a unha vivenda. Xa temos medidas en marcha, por exemplo, reservar o 40% da nova vivenda pública en alugueiro e un 25% a menores de 36 anos, os alexamentos compartidos, o primeiro en Santiago de Compostela e o bono Emancípate, que acordamos e presentamos hai pouco en Consello da Xunta de Galicia. Pois ben, nesta política de promoción de acceso á vivenda da mocidade, os acordamos destinar 13 millóns de euros a unha nova convocatoria do bono alugueiro mocidade, que vai supoñer unha axuda mensual de 250 euros para que os menores de 36 anos poidan pagar o arrendamento. Os destinatarios serán menores de 36 anos que non superen 3 veces o IPREN, 25.200 euros, e o prezo do alugueiro, como noutras ocasións, vai depender da cidade, do lugar onde se produce este alugueiro, onde está a vivenda. No caso de Coruña, Santiago, Vigo, Ourense, Pontevedra, o prezo do alugueiro non poderá superar os 700 euros, entre 500 e 600 en Lugo, Ferrol e nas contornas das cidades e ata 400 no resto dos concellos galegos. E, unha vez que acordamos hoxe en Consello esta convocatoria, os beneficiarios recibirán a chega con carácter retroactivo dende o 1 de xaneiro deste ano, é dicir, para alugueiros feitos dende o 1 de xaneiro, que está en vigor dende o 1 de xaneiro e sería por un período máximo de 2 anos. Hai que decir que esta medida faise en colaboración co Goberno Central e que o Goberno Central destiña para esta colaboración a Galicia a metade do que recibimos no ano 2022. Para que se fagan unha idea, estamos falando de axudas que sempre esgotan a súa cantidad, de moita aceptación, por tanto, moita necesidade, pero hai que decir que a decisión do Goberno Central foi reducir a metade o que estaba destinando a Galicia para esta axuda. Último acordo que explicará máis polo miúdo
o Consello de Educación está dentro da tónica constante, pero especialmente estas últimas semanas, de feito, hai poucos consellos, explicaba o conselleiro o Plan de Investigación e Innovación de Galicia 2025-2027, con 1.300 millóns de euros. Facilitábamos naquele momento xa uns datos moi significativos. Medrou o investimento en I+D en Galicia un 28% en 2023. Lideramos a compra pública e innovación, captamos 45 millóns de euros de fondos europeos e hoxe, nesta liña, acordamos a creación dunha fundación pública para atraer a Galicia investigadores de primeiro nivel internacional. O obxectivo é, ata o ano 2030, se pode ser antes, atraer 30 investigadores e investigadoras científicos de máximo prestixio internacional, a eles e a todos os seus equipos e as tarefas de investigación que estén desenvolvendo. Para isto, destiñaremos un orzamento de 35 millóns de euros, os que terán que ser engadidos, así o agardamos, financiamento de capital privado que quera incluirse nesta fundación, participar nesta fundación e, por tanto, tamén participar nos seus obxectivos de continuar mantendo a Galicia neses postos punteiros do I+D. Xa mo teñen escoitado moitas veces, estou un absoluto convencido de que sen ciencia non hai progreso e, por tanto, o labor da Xunta de Galicia é estar como administración pública en posicións punteiras, favorecendo que Galicia siga ocupando eses postos de cabeceira que a día de hoxe disfrutamos. Pero para explicarlo un pouco máis polo miúdo, doi a palabra ao conselleiro. Bueno, moi bons días, moitas gracias, presidente. Como sabedes perfectamente, fai 2 semanas presentamos tamén en esta sala de prensa pois o plan de I+D+I. Dentro deste novo plan de I+D+I había unha serie de medidas e quizás unha das medidas de maior impacto sea a que vamos hoxe a presentar e que estamos lanzando neste momento. Trátase basicamente, da posta en marcha dunha fundación que vamos a denominar Gartia, que significa Fundación Galega de Atracción de Talento Investigador de Alto Impacto. Este é unha medida que engarza con 2 dos eixos principais do plan de I+D+I, por unha parte por o talento, por a importancia que debe ter e ten o talento para potenciar a I+D+I, e por outra parte ca especialización. Tamén falábamos naquela presentación de que íbamos a centrar os esforzos en unha serie de áreas como pode ser a biotecnoloxía, a cuántica, a inteligencia artificial ou outras. Cal é o contexto no cual nos estamos desenvolvendo? É obvio que non partimos de cedo, ni moito menos. En Galicia xa existe unha carreira de investigación das máis sólidas do conxunto das comunidades autónomas de España. De feito, temos unha serie de liñas de traballo que posibilitan ter unha masa de profesionais en este ámbito moi significativa. Por poñer un exemplo, no ámbito de contratos predoctorais ou contratos postdoctorais, estamos a falar aproximadamente dun volumen de en torno a 700 persoas, 700 contratos vivos en estes 2 ámbitos. Isto posibilita ter unha carreira estable de 10 anos para os profesionais do ámbito da investigación. Igual cos grupos de investigación, máis de 400 grupos de investigación con alto financiamento por parte da Xunta de Galicia, en torno a 30 millóns anuais, ou os centros da Rede Cigos que presentábamos fai moi pouco nun acto a súa acreditación. E, por suposto, tamén cunha participación importante da colaboración público-privada. Temos varias líneas no ámbito da Axencia Galega de Innovación, como pode ser os doutoramentos industriais, o programa Inicia e outros. Agora, para ter os programas máis excelentes e para catar os investigadores máis excelentes, Galicia ten, ahora neste momento, un programa de recoñecido prestixio, cunha certa traxectoria que está moi ben evaluado e avaliado, que é o programa Oportunios. Temos xa 34 oportunios en Galicia que captan un significativo número de recursos e que teñen como criterio básico ser poseedores dun proxecto ERC, que é un proxecto de investigación do máis alto nivel
da Unión Europea. É obvio que tamén temos que ter outro mecanismo, e isto é o que presentamos hoxe en día, para seguir reforzando esta liña de captación do persoal investigador máis excedente, e isto é a Fundación Gartia. Cales son os obxectivos da Fundación Gartia? Estamos nun mercado moi especializado, moi competitivo, e o que queremos con este proxecto é captar investigadores de máximo prestixio a nivel internacional e que veñan esos investigadores xuntos cos seus equipos pois a reforzar as áreas de especialización da ciencia galega que xa están contemplados no plan de I+D que xa presentamos. Isto ten, sen dúbida, un efecto multiplicador, vai a multiplicar a potencia investigadora de Galicia, nos vai a posicionar como un destino atractivo e vai ter, sen dúbida, pois un gran retorno no conxunto da sociedade e tamén na economía. Cal é o modelo desta fundación? Estamos a falar dunha fundación pública que estará aberta pois ao investimento privado, que dependerá da Consellería actual de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesionais e que vai ter pois unha estructura administrativa mínima, moi cativa, de moi pouca dimensión, porque realmente o que importa é dedicar os recursos, en este caso, pois ao persoal investigador e aos proxectos investigadores. Estamos a falar pois de un modelo onde vai primar claramente a calidade sobre a cantidade. É un proxecto moi cualitativo, onde debemos primar, e vai a primar, sen dúbida, a excelencia das persoas que queremos captar. Temos un horizonte entre 26 e 30 anos, entre o 26 e o ano 30, de 30 científicos neste arranque, neste período, e estamos a falar de científicos que son xa referentes nas súas áreas de coñecemento a escala a nivel mundial, que teñen, obviamente, unha trayectoria consolidada. A esta fundación non se ven, como suele decirse, aprender, senón que temos que ter xa unha trayectoria consolidada, cun talento, cun prestixio absolutamente recoñecido, que van estar asociados ou poden estar asociados cos seus equipos e que van estar ben sellados pois as liñas de traballo definidas no plan de I+D+I. Obviamente, isto vai insertarse, vai posibilitar complementar as liñas estratégicas da investigación de Galicia e vai estar de acordo pois coas necesidades e os requerimentos da actual comunidade científica de Galicia. O orzamento que se plantexa é un orzamento de 35 millóns de euros para os anos fixados. É unha previsión inicial, pensamos que é realista, prudente, que, por suposto, aspiramos a que se incrementen e que vai a posibilitar focalizar o imenso caudal de recursos fundamentalmente na captación tanto de contratos de investigación como de proxectos de investigación. Son cifras significativas, sobre todo desde a perspectiva do retorno. Prevemos un retorno de 117 millóns de euros cun efecto multiplicador de 3,3 por cada euro invertido pola Administración Pública. Son datos que están inspirados nas dinámicas que tiveron e teñen pois centros semellantes que existen en outras comunidades autónomas como pode ser, por exemplo, en Cataluña ou ICREA. Como vai a funcionar esta fundación? Ben, esta fundación non se trata de un edificio, non se trata de crear ou construir novos centros, se trata basicamente de ter os mecanismos suficientes para poder captar investigadores e, posteriormente, poder poñer estes investigadores a disposición do que é a estrutura preexistente en Galicia de centros de investigación, tanto públicos como privados. Obviamente, todo isto ten que levar un proceso que despois explicarei de elaboración e unha serie de convenios que terán que poñerse en marcha entre, por unha parte, os centros receptores e a Xunta de Galicia. Ben, as institucións receptoras, por suposto, os centros da rede CIGUS, os centros de investigación excelente máis importantes da comunidade autónoma, das 3 universidades públicas galegas. Tamén os centros tecnolóxicos, as fundacións sanitarias ou outros organismos de investigación autonómicos como pode ser, imaginémonos, o CESGA. Estamos a falar de que Gartia é un medio, non un fin en si mesmo, é un medio para poder convocar e contratar investigadores e posteriormente situados e posicionados dun xeito complementario dentro dos centros de investigación xa existentes na comunidade autónoma. Que beneficios se plantexan para os investigadores? Ben,
nos aspiramos a poñer encima da mesa contratos de alto nivel para profesionais de alto nivel que queiran, que desexen traballar en Galicia e que plantexen unha liña de investigación dun equipo de investigación que, de algún xeito, se complemente cas liñas maestras da comunidade autónoma. Estamos a falar non só de cuestións salariales, estamos tamén a falar dun paquete de acollida e acompañamento aos investigadores, cuestións vencelladas con acceso a vivienda, acceso a familia, trámites administrativos. O que queremos con isto é, por suposto, dar as máximas facilidades aos investigadores para que podamos estimular ou facilitar que elixan Galicia e se presenten as convocatorias que imos a pôr en marcha. E, por suposto, tamén incentivos de promoción para que poidan desenvolver unha carreira investigadora e unha carreira de innovación no ámbito galego. Cales son os beneficios para a ciencia galega, é dicir, para Galicia? Ben, o primeiro é obvio, é o efecto tractor que ten a captación de talento de alto nivel, que iso pode, por unha parte, reforzar as iniciativas de alta especialización xa existentes en este momento e pode contribuir á creación de coñecemento que se vai a xenerar un efecto multiplicador posteriormente mediante a transferencia por unha parte á sociedade ou por unha parte aos sectores productivos. En definitiva, queremos posicionar, dar visibilidade internacional a nosa I+D+I e tamén un efecto moi importante é mellorar o que son as publicacións, os rankings internacionales e poder competir con maior posibilidade para captar recursos externos nas convocatorias de financiamento que existen fundamentalmente no ámbito europeo. Estamos ante un proxecto ambicioso, cun calendario e unha folla de ruta clara e planificada. Vamos a comenzar xa neste ano 25, a partir dos próximos días, a abrir un diálogo co ecosistema da investigación, do desenvolvemento e da innovación de Galicia. Temos que falar cas universidades, centros tecnolóxicos, centros de investigación, un diálogo para perfilar aqueles aspectos concretos que garanticen a viabilidade do proxecto. Temos que crear, desde a perspectiva administrativa, unha fundación con os estatutos e tamén levar a cabo unha serie de convenios coas entidades receptoras para poder sumarse á fundación ICREA e poder recepcionar os principais investigadores que se capten. Estamos tamén, nesta 95, temos tamén o compromiso de preparar a primeira convocatoria que se resolverá no ano 26 e xa teremos os primeiros investigadores no ano 26. É dicir, un ano 25 de traballo burocrático, de traballo organizativo, e no 26 xa comenzarían os principais investigadores a chegar a Galicia. Como dixen, é un proxecto ambicioso, é un proxecto moi cualitativo, non falamos de cantidade, falamos de calidade, e é unha aposta moi clara do goberno galego por poñer en valor a ciencia, e a partir da ciencia poñer en valor o progreso e o dinamismo tanto económico como social de Galicia. Ao final, sen dúbida algunha, nunha sociedade cada vez máis tecnificada, cada vez máis complexa, cada vez máis aberta, o coñecemento é un pilar fundamental, é básico para poder desenvolverse no futuro a medio prazo. E pensamos que con este instrumento vamos a complementar xa de por sí unha carreira investigadora sólida e con isto dotamos dun novo instrumento para poder competir no ámbito internacional en a línea de traballo máis vencelladas co ámbito de especialización da comunidade autónoma de Galicia. Nos queda por diante, como xa dixen, un 25 con moito traballo burocrático, pero que ao final no 26 comenzaremos xa a recoller os frutos iniciais deste traballo. Por a miña parte, nada máis. Hai algún tipo de pregunta ou cuestión vencellada con esta materia, pois gustosamente a contestarei. Bos días, conselleiro. Quería preguntarle como vai ser o procedimento de captación. Se van poñer vostedes en contacto con científicos sobre os que teñen interés ou vai ser unha convocatoria aberta, digamos, normal ou tradicional no DOGA, por dicirlo así? Gracias. É unha convocatoria aberta de rango internacional onde obviamente ten que haber unha complexidade entre o ecosistema galego e, digamos, os potenciais beneficiarios ou os potenciais investigadores que se presenten a esta candidatura, e vai haber unha variación moi sólida feita por expertos internacionais. Pero, efectivamente, vamos a diseñar unha convocatoria de carácter internacional para poder atraer
pois a científico de calquera parte do mundo que queran vir a traballar e a vivir connosco. Ola, boas. Dúas cuestións. Que vai pasar co Oportinos? Porque basicamente se pisan un pouquiño, non exactamente, pero case aos obxectivos. E despois, se nos pode comentar un pouco o rango salarial do que estamos falando para estes investigadores, porque claro, eso suele ser bastante importante cando falamos de investigación. Ben, non se vai a pisar co Oportunios, ao revés, se complementa. Para ser Oportunios, que é un programa de gran éxito, como se está recoñecendo en todas partes, hai un requisito previo que é ser poseedores dunha beca ERC, dun contrato ERC da Unión Europea. Hai moitos investigadores de fora de Europa ou hai moitos investigadores moi brillantes de máximo nivel que non participan nas líneas ERC, pero que podrán participar podrán participar na Fundación Galtia. Son proxectos complementarios. En ningún caso se van a solapar, en ningún caso hai duplicidades. Son camiños diferentes, un con criterio moi claro e outro máis aberto pois ao ámbito internacional. Rango salarial, algo pois moi importante, non? É obvio que temos que diseñar unhas condicións salariales que sexan atractivas, pero que non só é o salario. Ten que haber outras cuestións no entorno, como poden ser pois, as posibilidades de desenvolver un proxecto de investigación, a posibilidade de atraer tamén a parte do seu equipo, as condicións que se poidan dar pois, en Galicia en comparación con outras comunidades autónomas ou con outras rexións, e sendo un salario que teremos que pechar precisamente nesta ronda de diálogo que vamos ter co ecosistema, vai ser un salario, creo que digno, e un salario que posibilite a atracción de recursos de alta especialización e que será complementario co proxecto que presenten, con incentivos tamén que terán estes investigadores en base ao proxecto que presenten para poder optar pois, a ser seleccionados dentro da Fundación Gartia. Moi boas, conselleiro. Falaba de apoio no traslado, en atopar vivenda e en facer un proxecto familiar. Non sei se me pode dar un par de exemplos de que se contemplaría poder facer neste sentido. Bueno, aquí estamos a falar de persoas que suelen ter moitas ofertas a nivel internacional e que suelen ter xa unha certa idade e que viaxen en moitas ocasións coa familia, e aquí o que se plantexa é que esta estructura administrativa, mínima estructura administrativa, pero que sexa un soporte para que lle poida facilitar o acceso á vivenda. Iso non quer dizer que lla compre, ni moito menos, senón que lle axuda a buscar unha vivenda, que lle busque o colexio para os nenos, cuestións deste estilo que nos poden parecer baladís a nós, pero imaginemos unha persona que chega dun país, de calquer país do mundo, que ten que aterrizar en Galicia, e o que temos que posibilitar é que teña as máximas facilidades para facelo, axudado o máximo posible. Estamos falando destas cuestións. Son cuestións logísticas que nos poden parecer sencillas, pero que son moi complexas e que sabemos, por o coñecemento que temos deste tipo de proxectos, que son moi ben, digamos, os investigadores o ven moi positivo, porque lle facilita moito a vida. Bueno, pois, moitas gracias. Hola, que tal? Eu quería saber se pode facer unha valoración dos datos de exportación que se acaban de coñecer, que Galicia volven a ser positivos, volve a ter unha nova marca. Moitas gracias. Sí, pois a verdade é que, decía antes, na exposición dos acordos, a verdade é que é moi boa nova. De logo, creo que un refrexo da pusanza de moitos sectores económicos en Galicia. Volvemos a bater un récord de vendas o exterior, 31.000 millóns de euros, moi notable se o comparamos unha suba do 3,3%, moi notable en comparación coa suba do conxunto do Estado, que apenas do 0,2%, e as importacións, que tamén é importante nestes casos, mantéñense dun xeito estable. Por lo tanto, temos unha balanza comercial en Galicia moi positiva e a día de hoxe máis do 8%, cerca do 10% das exportacións que se producen en España son exportacións de origen galego. Por lo tanto, creo que é unha moi boa nova. Isto tira de economía e o que hai que facer en un mundo cada vez máis complexo e con máis conflitos
seguir traballando para que isto sexa así pese as ameazas que pode haber no horizonte. Boa tarde. Dúas cuestións. A primeira é como encaixa na defensa dun pacto polo galego aquí en Galicia que algúns representantes do PP galego voten en contra da oficialidade do idioma en Europa. E, por outra banda, cal é a postura da Xunta con respecto a particulares que queren o uso dun terreo público que dá acceso a unha praia, neste caso, como é o caso da familia de Alberto Núñez Feijóo, e se cree que co traspaso das competencias de xestión do litoral a Galicia lle vai tocar ao seu equipo resolver sobre este asunto. Gracias. Sí, a primeira, mire, non... Eu teño clarísimo, de feito, vostedes o estar en Bruselas esta semana, está previsto unha intervención no Comité de Rexións e a miña intención é intervir en galego, por lo tanto, teño clarísimo que donde sexa posible e donde sexa aceitado, que o Comité de Rexións un lugar para elo aceitado, utilizar a lingua de Galicia e reivindicala, creo que é algo moi bo. Por lo tanto, outra cousa son os recoñecementos oficiais, temas de estatus que xa poden ter que ver máis co funcionamento europeo e con outro tipo de acordos que a mí se me escapan, pero se teño a oportunidade de poder facelo, creo que o Comité das Rexións é un ámbito aceitado, formamos parte de las rexións de Europa para utilizar lingua propia os que teñamos a sorte de tela. E respecto á segunda pregunta, xa concretamente, estamos, o teño escoitado moitas veces nas comparecencias despois do Consello da Xunta de Galicia, a miña opinión de que o traspaso das competencias de xestión do litoral vai máis lento do que debería ir e, polo tanto, o meu desexo é que poida pecharse canto antes. A partir de aí, si correspondería a Xunta de Galicia ou non, veremos como queda definitivamente establecido as materias que serán xestión da Xunta de Galicia. En todo caso, si nos corresponde a nós, que corresponde a Administración Autonómica, o que lle podo dicir é que todos serán tratados exactamente igual e, por lo tanto, resolveremos en dereito e de acordo coa normativa, que é normativa autonómica, pero tamén normativa estatal. Faime moita gracia os que, sin siquiera, supoño, coñecer a solicitude, nin a normativa campana ni nada, xa presentan unha oposición, por se acaso, unhas alegacións por sistema. Bueno, pois, ala eles. A miña intención e a miña obriga é que todos sexan tratados por igual, sexan quen sexan os que fan as solicitudes. Que eu non coñezo a solicitude todavía, por lo tanto, nin coñezo ni siquiera por calendario e por tempo real da transferencia vai corresponder á Xunta de Galicia ou non. A postura da Xunta de Galicia, exerzamos a competencia ou non, nos corresponde ou non, este transferido en ese momento ou non, é aplicar a lei, sen ninguna dúbida. Boa tarde, presidente. A primeira é retomando a pregunta da compañeira. Como presidente da Xunta de Galicia, que opina de que unha xente que tuvo un cargo tan importante dentro da autonomía como ser vicepresidente da Xunta e presidente do Parlamento de Galicia vote no Congreso contra a oficialidade de galego na Unión Europea? Son dúas persoas que tuveron unha representación das máis altas que se pode ter dentro do que é a autonomía, non? E a segunda cuestión é referente a que a semana pasada o PP, por dicirlo así, no Parlamento avalou que un grado de dereitos impartise na universidade privada. E desde a oposición lembrábanlle que había un posicionamento dos rectores, unha especie de compromiso tamén co sistema universitario galego de que aquelas materias que se desen nas universidades públicas pois non se reiterasen na privada. Non coxera un pouco que ese posicionamento do PP ataca o ensino público? Grazas. Respecto a primeira, volvo a decir, o Comité de Rexións é un foro aceitado e por iso vou a utilizar esa posibilidade e esa honra, se mo permiten, xa recoñecementos oficiais a nivel da Unión Europea, eso corresponde a outros esquemas de funcionamento e supoño que haberá tamén posicionamento respecto ás posibilidades reais, respecto a poder facelo, respecto a peticións de outros países nos que eu non quero entrar, donde existe o foro adecuado e a oportunidade a que eu vou exercer, dende logo non vou deixar escapar a oportunidade. E respecto á segunda pregunta, bueno, eu creo que o teño manifestado moitas veces os tres reitores das universidades públicas de Galicia, o trato da Xunta de Galicia respecto ao despregue, incluso de novas titulacións, a potenciacións que se existen, creo que é moi satisfactorio. Por lo tanto, xa ese caso concreto de poder unha asignatura concreta ou que sexa
poder impartila fora do ámbito desas tres universidades, na que existe en Galicia ahora mesmo, nesa cuarta, supoño que se referirá a eso, porque tampouco coñezo exactamente a noticia, esa universidade de negocios que existe en Galicia, esa cuarta universidade non pública, supoño que é moi diferente o que os acordos e o mantemento dos acordos que estamos mantendo cos reitores. Si realmente é posible ou non é posible, eso distorsiona, creo que en xeral, lo que poucas queixas pode haber do trato da atención da Xunta de Galicia e da potenciación das tres universidades públicas que existen en Galicia. Eu recordo que a día de hoxe é certo que a situación respecto á presencia de universidades privadas ou non na nosa comunidade autónoma é moi diferente a outras. Por tanto, nós o que facemos é potenciar o que temos neste momento, e o que temos neste momento son tres universidades públicas, aparte dunha universidade privada funcionando nun ámbito concreto e aceptado, ademais, polo que eu percibo polos rectores das tres universidades. Hola, bons días. Con respecto a unha pregunta que lle fixeron antes, efectivamente, creceu un 3,5% as exportacións, pero o sector metalúrxico alerta do que pode ser o contrario, é dicir, que se retratarán o próximo ano a menos desa cantidad, é dicir, a menos 3 ou menos 4%, precisamente polos arancéis que quere impoñer un señor en Estados Unidos que vai un poquinho por libre. Sobre esta cuestión quería preguntar, é dicir, quere vostede que esa política arancelista que quere instalar o señor Trump pode perxudicar moito os intereses galegos, sobre todo as exportacións, porque vai a agravar sobre o siderúrxico importante en Galicia, sobre a automóvil, que é o motor principal de Galicia nestas exportacións. E tamén, en relación a isto, sobre a súa posición de non querer que Europa se sente a falar do futuro de Ucrania cando foi un actor importante durante todos estes anos. E depois quería outras dúas cuestións. Unha relacionada con denuncias que fan sindicatos na administración que din, quería preguntarlle se é así, que quen está tramitando os permisos de Altri é personal de libre designación e non funcionarios. Cando falamos dos técnicos, se esos técnicos son de libre designación ou son personal funcionario da Xunta. E logo unha última cuestión relacionada con distintas, hai sectores da conserva, do marisqueo en Galicia, Carril, Vilaxoán, Arousa, que ten denunciado que están ante unha situación límite por distintos problemas, entre eles problemas que ten que ver co cambio climático, efectivamente, pero tamén con falta de axuda institucional. Levan anos reclamando unha nova revisión de modelos para que o sector sexa viable. Non sei que proxectos ten a Xunta a este respecto. Gracias. Sí, vamos a ver. O primeiro, sí, claro, eu xa manifestei outras veces a miña preocupación polas ameazas respecto aos aranceles do novo goberno en Estados Unidos. De feito, as cifras de exportación tan boas que os coñecimos son outros sectores os que suben, o sector metalúrxico non o fai, incluso antes de que se establezcan estes aranceles. Por lo tanto, pode haber outras razóns a parte das arancelarias, deses aranceles que aínda non está en vigor, eu espero que non estean. En todo caso, se ao final se consumaran algunha das cousas que se está dicindo que se van facer en Estados Unidos, eu o que agardo é unha reacción da Unión, primeiro unha negociación para que isto non sexa así, senón, en todo caso, unha reacción que protexa tamén os intereses da Unión Europea, os intereses do noso país e, por lo tanto, tamén os intereses das empresas galegas. Respecto a... decía de Ucrania, hoxe hai unha reunión en París, unha reunión convocada polo presidente Macron, como saben, eu agardo que haxa unha postura da Unión Europea forte e que sexamos capaces de mantela e de facernos valer. Creo que todo o que levamos feito en defensa de Ucrania e toda a opinión de Europa, creo que nestes momentos hai que poñela en valor e manterse no que levamos facendo hai tempo. Faime gracia agora o presidente Sánchez actual e o mesmo
que dixo no seu momento que o Ministerio de Defensa lle sobraba. Agora parece que vai ir a París a decir todo o contrario. Por tanto, eu pido un pouco de coherencia nestes temas, menos demagoxia para poder manter a firmeza interna e frente aos demais. A segunda pregunta, bueno, mire, aquí pasamos, é outra maneira de seguir dicindo que se decía respecto a coaccións, a funcionarios, de maneso de influencias, unha variante máis das insidias e das falsedades que se veñen levantando. Primeiro, hai funcionarios de libre designación na Xunta de Galicia e, en todo caso, isto é un traballo colectivo, é un análisis moi complexa desto de calquera outro proxecto industrial onde traballan técnicos de diferentes ámbitos, polo tanto tamén de diferentes orixes respecto á súa posición administrativa. Pero, bueno, sabes o que, como non foi dabondo verter unha insidia colectiva, agora xa é unha insidia selectiva sobre algúns e sobre outros non. Bueno, pois, en fin, un síntoma de que entrou Franco outro día para a oposición no tema de Altri, pois agora hai que seguir facendo este tipo de insidias que non levan a ninguna parte. Volvo a reivindicar, parece mentira que algúns sindicatos non fagan o mesmo a ética, a limpieza e a objetividade dos traballadores públicos da Xunta de Galicia. Lamento que outros non o fagan. E respecto á terceira pregunta, que era... sí, bueno, por suposto que hai preocupación polo sostemento dun sector que é moi importante para Galicia, pero... Claro, isto é unha tarefa conxunta, non pode ser solo, aparte de saber o que está pasando, se o cambio climático, se variacións que poda haber nas augas, nas corrientes, no que sexa poden ter algún tipo de incidencia, é certo que hai que facer un esforzo económico da Administración para o equilibrio do sector e a viabilidade económica. Agora, o que non pode ser é simplemente decir que a viabilidade pasa por cada vez máis axudas públicas con independencia de outros factores. Isto terá que ser un conxunto de actuacións que fagan viable este sector. É dicir, que o problema é que non se poñen cartos públicos dabondo para seguir mantendo o sector. O que hai que facer outras cousas, na miña opinión, pensar que todo isto se soluciona con máis e máis insercións económicas, creo que non é a saída lóxica. Moi ben, moitas gracias.